Outro rival dos que está facendo unha gran campaña, que ten bon equipo, está na zona media alta da tabla. Non nos queda outra que salir a competir como vimos facendo, intentar mellorar aquelas cousiñas que debemos de mellorar e listo, o equipo está ben, está traballando ben e é posible que teñamos a todo o mundo disponible para o sábado. Sí, Boedo, Iago, toda esta xente está xa entrenando con normalidade, outra cousa é o estado de forma no que están, eles e os compañeiros, igual que a xente que se incorpora ahora no mercado de diciembre, está pois collendo o ritmo de competición e tamén pouco a pouco irános aportando cousas. Basamos todo no traballo, lóxicamente buscamos que a xente se levante rápido da derrota, pensando sobre todo naquelas cousas que fixo ben, traballando duro para mellorar aquilo que podemos mellorar en cada sesión de entrenamiento en función do que facemos nos partidos. Eu creo que ahora mismo os xogadores e o equipo están con moitas ganas de que chegue a primeira victoria. Bueno, non son rotacións, son sacar aqueles xogadores que creemos que nos van dar máis opcións ante o rival e según tamén o campo no que xoguemos é posible que sí que haya algún cambio no 11 de cara a este sábado, todavía ainda non está decidido, pero sí é posible porque non só os 11 que xogan cada domingo están facendo ben, sino que todo o mundo está traballando moi duro e está pedindo paso. Bueno, creo que teñen que aportar todavía moito máis do que aportaron o domingo, creo que lles falta ritmo de competición, que lles faltan entrenamientos e que poden chegar a ser xogadores importantes, pero bueno, ahora mismo teñen que seguir elevando o seu nivel de exigencia para darnos moito máis do que deron o domingo. Bueno, non o sei, eu creo que é un partido na casa, que vamos ter opcións de ganalo seguro. Se é unha final, bueno, eu creo que xa desde fai semanas todos os partidos estánse vivindo como finais e iso, por desgracia, non nos está beneficiando, porque a hora de ser precisos en ataque estamos notando, as imprecisións en defensa tamén nos están costando disgustos. Polo tanto, eu prefiro falar de un partido máis, de un partido que temos que intentar gañar, porque comigo pois ainda non o fixemos, e sobre todo para que o equipo siga traballando con tranquilidade e crendo no que fai, pois non só vale o ui que ben o estamos facendo, sino que eso hai que traducilo a resultados, porque senón tarde ou temprano non vai chegar. Bueno, é un equipo pois, que está sendo moi regular na competición, eses últimos resultados é un pouco o que se traduce da súa temporada. É un equipo moi difícil de batir, que presiona moi alto, que apreta moito os rivais, que despois ten moito xogo, pero que si non o ve claro, que non se anda con contemplacións, é bastante directo e busca a portería rival. Ahora mesmo é un equipo que está en forma, que está facendo moitas cousas ben, tanto en ataque e en defensa, e nós temos que dar o 200% na nosa casa se queremos ganarlles. A nosa proposta é sempre ir a por os partidos. Unhas veces conseguímolo dunha maneira, outras veces de outra. Outro día en Avilés intentamos ir a por o partido, presionar arriba e ao final o equipo rival é o que te vai metendo máis atrás. Igual que intentamos ter o balón, unhas veces conseguímolo porque estamos ben, porque se dá a situación, e outras veces non tanto. A min gustaríame que o partido se xogase en campo rival, que o equipo fose presionante fora por o partido e despois que tivésemos o balón ou teñamos o balón en campo rival para intentar acercarnos máis rápido á área e crear ocasións. Como digo, esas son as pretensións, outra cousa é despois o que che permita pois como está o rival e como estás ti mesmo ante esa competición. Eu creo que a nosa idea ten que ser a de ir a por todas en cada partido. Necesitamos os puntos, temos que ser atrevidos, temos que subir máis todavía as líneas defensivas para recuperar máis arriba, e despois temos que ser moi descarados en ataque e buscar a portería rival. É o que estamos intentando traballar todos os días, por momentos salen os partidos, para que dé resultado ten que salir nun porcentaje moito máis alto. Ao final, os equipos destacan sobre todo por o seu conxunto. É certo que ese talento individual en momentos determinados pode decantar a balanza. Vamos a intentar gañar esa partida no aspecto colectivo e ter moito cuidado con xogadores como Adri Castro,
que seguramente van ben motivados aquí. Duque, si xoga tamén vai ser motivado porque foron moitos anos os que estuvo aquí. Vivito, Álvaro, que é da Coruña, ao final son xogadores que veñen con un estado de motivación e que van ter ganas de xogar e demostrar. Eles e os que non teñen ningún vínculo con Carballo ou con a Coruña. O importante é colectivamente estar ben, ser capaces de contrarrestar o seu xogo colectivo e estar atentos ao seu talento individual. Bueno, espero que sí. A min gustaríame ver o equipo atrevido que vimos contra o Arenteiro, por un lado, en ataque, e ver o equipo ordenado e traballador que vimos en Avilés en defensa. Si conseguimos xuntar esas dúas facetas do equipo que se deron en diferentes partidos nun mesmo, vamos ter opcións de sacalo adiante. Creo que eso ahora mismo é inevitable. O xogador ten unha mezcla de ansiedade e de gañas por facer puntos. Entonces, vamos a intentar canalizalo da mellor maneira posible, pero está claro que a situación é a que é, non a vamos poder cambiar de aquí a final de temporada. Simplemente o que temos que intentar é convivir con ela, que o traballo semanal nos axude a clarificar máis as ideas, e despois toda esa ansiedade, toda esa velocidade, todo ese nerviosismo, canalizalo á intensidade defensiva, canalizalo á velocidade en ataque. Si conseguimos cometer poucos erros, vamos ter opción de rendir alto e de sacar puntos. A situación de mala racha é prácticamente desde o inicio de temporada. O equipo non está nos números que debería de estar ou que se pretendía estar desde o inicio, e ahora mismo, pois claro, a medida que se achega a parte final da tempada, pois hai máis preocupación e máis nerviosismo. Como se revirte esta situación? Bueno, eu só conozco unha maneira, con traballo e máis traballo, intentando pois potenciar aquilo que nos sale ben en cada partido, intentar mantelo ao longo do partido e ao longo dos partidos, e ir correxindo pouco a pouco aquelas fases do xogo nas que creemos que podemos mellorar. Como dixen antes, eu creo que debemos de ser un equipo ordenado en defensa, como estamos sendo, pero máis agresivo na recuperación, intentar facer esa defensa igual de ordenada máis arriba. Que pasa? Que nos está costando porque viñamos de moitos problemas defensivos e que casi en cada xogada cerca do área que o rival conseguise unha ocasión clara do gol. Creo que nese aspecto do xogo estamos mellorando e xa aos rivales lles costa máis facernos ocasións, pero ahora mismo temos que intentar que iso mismo suceda tirando da defensa para adiante, porque nos vai facilitar o xogo ofensivo. Se somos capaces de defender máis arriba, vamos recuperar máis arriba e vamos poder atacar con máis solvencia. E no aspecto defensivo, pois en situacións nas que estamos é complexo atacar, porque os xogadores teñen medo a fallar, perden a seguridade que noutros momentos ou noutras tempadas tuveron. É algo que, como dixen antes, temos que convivir con el, temos que intentar facer un fútbol fácil, pero que sea práctico e efectivo para que nos dé puntos.